A capelanía é unha expresión do ministerio que coloca aos capeláns dentro de varios escenarios, incluindo institucións para o cuidado da saúde, corporacións, prisións, axencias de seguridade pública e os servizos militares. Os capeláns son chamados e comisionados por Deus para que en amor, graza e misericordia sexan os seus embaixadores que atendan aos fillos e fillas del. O ministerio do capelán é compartir e ofrecer o amor de Deus a todos aqueles que se atopen en necesidade. As funcións do capelán son varias dependendo das necesidades que as persoas presenten e as institucións en que traballa, pero sempre é un representante de Deus, un pastor espiritual e un conselleiro. No mundo do deporte existe tamén a figura do capelán. De feito, o deporte veuse co paso dos anos converténdose non só nunha linguaxe universal, senón nun lugar educativo e sacro en moitas ocasións. Por iso resulta necesaria a presenza do capelán nos equipos, clubes, torneos e en todo tipo de eventos deportivos nos que se requira a asistencia humana e espiritual dos deportistas. No mundo do fútbol existe tamén esta figura. De feito, son moitos os equipos españois que contan cun capelán e no que tanto entrenadores, persoal técnico como as xogadores se apoian. Axudar, botar unha mão para que entre os directivos, corpo técnico, xogadores, haxa cordialidade, amistad, bon entente. Se pode facer algo no ámbito religioso, espiritual, moito mellor, claro. Todo que sea o aspecto sobrenatural nun capellán, lógicamente, non se pode prescindir, senón que debe valorarse e debe... E así, eu recoñezo que durante anos con algún directivo tuve un trato cercano, un trato casi íntimo, que en moitos casos e moitas veces pois chegou ao aspecto religioso, ou amistad, pero no ámbito religioso xa, non? Bicar a medalla, santiguarse ou rezar antes de sair ao campo, mirar ao ceo para celebrar un gol. Son moitos os xestos que demostran que no mundo do fútbol existe un oco para a espiritualidade. Non, teñen os seus cousiñas, por exemplo, entran no terreno de xogo facendo o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, cando acadan un gol, pois fan o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, outros levantan a vista ao ceo dando gracias a Deus. Algo levan religioso na súa alma estes xóvenes, Ronaldo, xogador merengue, declarábase nunha audiencia co Santo Pai, crente católico. Zanetti, xogador do Inter de Milán, aseguraba que estar preto de Deus significa ser unha persoa feliz. Kaká, o xogador do Real Madrid, é outro gran exemplo de fe. A súa carreira estivo a piques de truncarse cando se fracturou no 2000 a sexta vértebra. Unha milagrosa recuperación, atribuída polo xogador ao poder de Cristo, rehabilitoulle para o fútbol profesional. O seu xogador do Real Madrid leva escrito nas lengüetas das súas zapatillas Deus é fiel. Todos recordarán aquela final da Europa League na que cando o árbitro pitou o fin do partido e o Atlético de Madrid proclamouse vencedor fronte ao Athletic de Bilbao en Bucarest, os xogadores abrazáronse entre sí de alegría. Nese momento, todos vestían a camiseta branquivermella, coa excepción dun, Radamel Falcao, quen levaba unha camiseta na que podía lerse «Cree e verás a gloria de Deus». O Clube Deportivo Lugo conta tamén cunha figura tan importante como é a do capelán. Don Xoán Carlos é o sacerdote que dende fai xa 12 anos
encárgase da labor espiritual deste equipo que o pasado mes de xuño ascendeu á segunda división nun emocionante partido que se decidiu nunha tanda de penaltis que puso os pelos de punta a todos os seguidores do Lugo. Sintiendo a delicia de verte gañar. Deportivo, ti es para Lugo, xuntanza de socios, para ser pros demais. A la Lugo, campeón. Don Xoán Carlos leva máis dunha década ao fronte desta labor. Apaixoado do fútbol, practicou durante anos o atletismo, pero a súa afición polo deporte e a súa debilidade polo Clube Deportivo Lugo o levaron a converterse no capelán. Sí, recordo perfectamente, estaba en Tordesillas. Tordesillas, León, non? Tordesillas, estaba nunha convivencia de sacerdotes, chamaronme por teléfono e dixeronme se aceptaba, e eu dixen, encantado, porque eu son moi aficionado ao fútbol, sigo o Lugo desde sempre, xa o iba a ver outro estadio na Avenida Coruña, entón acepto sin pensalo, encantadísimo. Pois entereime como fora as triquiñuelas para ser eu nombrado e tal, non? Neno de igrexa dende sempre, este sacerdote viu claro con 18 anos que era o que Deus quería para él. Foi a esa idade cando comezou a sentir que o camiño do sacerdocio podía ser, sen dúbida, a súa meta na vida, o que o faría feliz e o máis importante, no que se sentiría completamente cheo. Pois moi sencillo, porque notei, intuín que Dios me chamaba para ser sacerdote. E depois explicaronme, falaronme, sacerdote sobre todo, do clima familiar da miña familia, do gran don, o gran regalo que é o sacerdocio, que levaba implícito daquela cando eu tiña 18 anos o don do celibato, que é outro don, outro regalo. Prescindir dunha familia que é unha cousa maravillosa, preciosa de ter fillos, para darte completamente os demais como cura, como sacerdote. Aínda que os seus pais xa lle recomendaran tempo atrás que fose a estudar ao seminario, don Xoán Carlos quiso terlo claro e por iso esperou uns anos para poder así descubrir o que Deus quería del, o que lle pedía e da maneira en que cumpriría a súa vontade. Por iso, cando este sacerdote deuse conta de que o que Deus quería era que estivese moi preto del, non o dubidou ningún segundo. Foi nese momento cando don Xoán Carlos tomou a decisión máis importante da súa vida, entrar no seminario. Exactamente. Meus pais quixeron meterme no seminario, no bon sentido da palabra meter, aos 11, 12, pero eu non quise. Eu estaba obsesionado co deporte. Para min o máximo na vida era o deporte. Entón non oín a voz de Dios para tomar ese camiño. En cambio, ao cabo de 18 anos, influído por a familia, por o clima familiar tan religioso que tiña, de irmás, 3, 4 irmãos, e influído tamén por algún crego, algún sacerdote, que me trataba con moita intimidade, moito cariño, moito agarimo, que me iba formando religiosamente, e iso foi decisivo para eu tomar a decisión de ser sacerdote, pois xa entrei no seminario e todo sin unha duda, os 6 anos sin unha duda ningunha de ser sacerdote, nunca me planteei de dar marcha atrás. Por aquel entón, os seminaristas de Lugo estudaban en Santiago, por iso poñendo terra de por medio co seu fogar, cunha maleta chea de soños, esperanzas e ilusións, e o máis importante, estando seguro do camiño que comezaba, don Xoán Carlos se marchou ao seminario de Santiago de Compostela e alí, no seminario, pasou sen dúbida o que el califica
como parte dos mellores anos da súa vida. Aprendeu, creceu, aumentou a súa fe e coñeceu compañeiros excepcionais. Inolvidable. O seminario de Santiago foi inolvidable, porque Santiago, dicíche a ti, é unha ciudad espléndida, extraordinaria, monumental, histórica, un gran profesorado moi variado, un gran alumnado moi variado de todas as dioceses de Galicia, e ali pois, vivín moitas cousas, non? Incluso aficións personales, non? A lectura, tamén, o que se dicía antes, empaparme do que é a historia de Galicia. A Iglesia sempre valorou moitísimo o que é a historia dos pueblos, dos povos. Valorou moito a cultura, valorou a historia, valorou a lingua, e iso aprendino eu en Santiago. Por eso, inolvidable Santiago, non? Moi contento, sí. Sempre pasando moi ben cos compañeiros, trataban moi ben os profesores, os formadores, estaba nun clima perfecto, non? Para responder a Dios, e iso se trata, responder a Dios, que é unha decisión moi difícil, aos 20 anos, 19 anos, non? Responder a Dios para ser... Non é fácil, non. O cheiro a herba, o ruido dos tacos e o son do árbitro pitando o comezo do partido. Así empezan cada semana os encontros de fútbol. No caso do Clube Deportivo Lugo, na grada na gran maioría de encontros, pode verse a don Xoán Carlos, o capelán, sempre cos nervios a flor de pel e vivindo cada partido coa emoción dos máis aficionados que se agolpan e gritan en cada xogada para apoiar ao seu equipo. Don Xoán Carlos viviu dende neno a súa afición polo fútbol. O seu cariño polo Clube Deportivo Lugo o levou a dedicar os seus ratos libres, fora das obrigacións das súas parroquias, a servir como capelán do seu querido equipo. Don Xoán Carlos vive esta labor con toda a ilusión do mundo, dando testemuño coa súa presenza e ofrecendo a súa axuda a todo o que o necesite. Nestes 12 anos que leva como capelán, viviu centos de momentos, os mellores, sen dúbida, os ascensos do Lugo. O máis emocionante foi o último cando o clube ascendeu na pasada temporada a segunda división nun partido no que se mantuvo a emoción ata o último segundo. Por exemplo, a victoria en Segovia que supuxo o ascenso do Lugo de terceira división, estábamos no pozo de terceira, a segunda B. E agora o 24 de San Xoán, o ascenso en Cádiz a segunda A, que foi o non plus ultra. Don Xoán Carlos vive cada partido como os máis aficionados e, ademais, vela e reza polo equipo. A pasada temporada notouse máis ca nunca. O Clube Deportivo Lugo deixaba a segunda división B para pasar a estar entre os equipos de segunda. Un soño feito realidade para todos os xogadores, aficionados e membros da plantilla. Para don Xoán Carlos foi, sen dúbida, un dos mellores momentos que recordan estes anos. Recei, sí, ofrecín misas, ofrecinas. Incluso fixe unha cousa que fan as velliñas, e mercar velos roxos desos que vedes, encendelos, ofrecerlos ao Noso Señor, ao Santísimo. O Santísimo nos sagrarios, non? Nas iglesias, arriba de todo. En varias iglesias que levo, pois puxenlle bastantes velos ao Santísimo. Os xogadores coñecen ao capelán, o tratan, falan con el cando o necesitan e acoden ás misas que se celebran ao comezo da temporada. Eles saben de sobra que don Xoán Carlos pide por eles. Bueno, non vai mal, destes anos pois notase que está rezando bastante.
Como bo aficionado, don Xoán Carlos celebrou o ascenso do Lugo co resto da cidade. Celebrei con toda a cidade. Foi impresionante, 30.000 personas na Plaza de España, 20.000 personas frente á Diputación, cánticos, alegrías, aplausos, ovacións. Este sacerdote ten en certa maneira o corazón dividido, xa que entre sonrisos confesa que ademais do Lugo é algo do Real Madrid. Aínda así, el o ten moi claro, se o Lugo sube a primeira, el va co seu clube ata o final. Pero do Lugo, un pouco merengue, pero un pouco merengue, non? Pero desde que estou no Lugo non me importa Madrid, Barcelona, todo eso, nada, Se subese o Lugo a primeira? Por suposto que o Lugo, claro. O deporte é unha grande fronteira, un campo que espera a luz de Cristo, a nova evangelización. Por iso, coa súa presenza, este sacerdote intenta que os xogadores formen equipo e que haxa bo ambiente. Os deportistas teñen necesidade dun guía, de modelos para a súa vida, para que les poidan ser modelos para os mozos. Por iso, don Xoán Carlos intenta estar sempre cerca dos xogadores, preto do equipo e presente cando o necesitan. Pois sería acadar e conseguir que os chavales, os futbolistas, se leven ben entre eles, formen un bon equipo entre comillas, non futbolístico, senón humano entre sí, non? E que se son crentes, moito mellor, non? Algúns, durante estes 12 anos que pasei por aquí, sí, que eran crentes, e son crentes. Este que entrevistastes, pois, arregleille os papéis para casarse hai 3 meses. Estuve con él, dialogando coa súa noiva, tivemos moito tempo, dándolle voltas, o matrimonio, as cousas que supón o matrimonio, a vida matrimonial, moi ben, moi interesante, non? Compasina a súa labor como capelán coa de párroco. Ademais, polas mañás, traballa no Obispado de Lugo. Aínda que non ten moito tempo, sempre que pode, viaxa co equipo para darlles forzas e ánimos. Teño viaxado, teño estado en Zamora, Valladolid, Ponferrada, Luanco, Asturias, pero tendo en conta que sempre teño misas, a celebración da Santa Misa pola mañán, é moi difícil coller o coche que me leven amigos en 3 horas estar en Luanco ou estar en Zamora, en Valladolid, en Ponferrada, non é fácil, non. A veces, pásame esta temporada, algunhas veces non podo vir aos partidos, a todos os partidos, porque teño funerais os sábados. Agora xoganse moitos partidos os sábados, entonces eu non podo vir xogándose os sábados. Teño que atender as ceremonias. Como fai vostede para combinar a actividade dun lado e do outro e para organizarse? Pois, sobre todo con organización, primando o máis importante. O máis importante é o pastoral, o religioso. O fútbol é un divertimento, é unha afición, non? Paso moi ben, son feliz aquí, pero a miña función é a que me encomendou o señor obispo, non? Que me dixo que tiña que atender esas parroquias, traballar no obispado polas mañás, claro. O que ten fe, ten a vida. A fe é vital, o motor que move o mundo. A fe é un estado, un grao de confianza, credibilidade e tranquilidade. A fe é unha das forzas que fai vivir aos homes. Bueno, é un tema absolutamente básico, non? Que sería de min sin a fe, Dios mío? Sería unha eiva grandísima, non? Claro, prescindir da fe na miña vida sería inintelixible a miña vida actual, non tería sentido o que fago, como son. A fe é o maior don que Dios me deu, non? E que dá a un xoven ou unha xoven, non? A un crente, non? Por iso temos que ser conscientes da maravilla que se produce o día do bautismo, non?
nas nosas almas, non? Que Dios nos escolle, limpia, nos dá a gracia, pasamos a formar parte da Iglesia, a fe moi importante. Para este sacerdote, o mellor momento do día é cando celebra a Eucaristía. Celebrar a Santa Misa. Cada día. 30 anos leva como sacerdote e confésase un home feliz co que fai. De feito, don Xoán Carlos asegura que se volvese a nacer, volvería a elexir o mesmo camiño. Sí, se Dios tuvera oportunidade, se Dios me volvera a chamar, por suposto que sí, non? Estos 30 anos que se cumplen estos días, pois son un refrendo, non? Profundamente agradecido e profundamente emocionado. Un dos momentos máis importantes que viviu como sacerdote foi a súa ordeación. Don Xoán Carlos tivo a sorte de ser ordeado polo beato Xoán Paulo II en Valencia, un día que recorda con especial cariño e que, ademais, xa máis olvidará. E ese foi un regalo de Dios, non? Que me escolleran a min para que en Valencia, con 140 sacerdotes máis diáconos, pois me ordenase Juan Pablo II, aquel papa tan carismático, que hoxe é beato xa, foi inolvidable, non? Unha cousa, un regalo, unha cousa que teño que agradecer sempre a Dios, non? A ordenación é a mesma. Eu, se me ordenara Fray José, o meu obispo sería igual, pero que te ordene o Santo Padre, o Santo Pai, que te ordene o Papa. O día a día deste sacerdote todoterreo pasa entre o seu traballo no obispado da cidade lucense, o cuidado das súas parroquias e a súa labor como capelán ao fronte do Clube Deportivo Lugo. En cada unha das cosas que fai, se deixa a pel, goza coas súas labores e as vive dunha maneira intensa. Na súa función como capelán do Clube Deportivo Lugo, síntese un home feliz e vive cada encontro dunha maneira especial. Cercano e amable sempre, no clube todos o coñecen, o queren e o respetan, ele é o capelán e o saben, a figura que vela e reza por eles, quen está aí cando o necesitan, humana e espiritualmente. Pero ya estaba duro mucho antes. Quere que visitemos a súa parroquia, apetécelle que coñezamos o seu párroco, pois non o dubide, póñase en contacto con nós a través do teléfono 981 55 83 46, 981 55 83 46. Tamén pode escribirnos ao correo electrónico parroquias@populartvgalicia.net. Ou se o prefire, pode deixarnos unha mensaxe no Facebook do programa.